taberna celtista, celtano corazón. La taberna celtista, debate con pasión. Mister Z Bayos cuando está ranero de profesión. Sirve birra e boviño para toda afección. En mi fala de xogadas mentres cool leva contraria. O cederra directiva iso xa non nos extraña. A fouteza quita o sombreiro, lima limón fala primeiro. Tamén temos ao mestre Mutenroy para analizar o fútbol de salón. Sempre Celta, tendenedos, sempre Celta todos nos. Sempre Celta, tendenemos, sempre Celta o teu carón. Sempre Celta o teu carón. Sempre Celta o teu carón. Por historia e tradición, Gudel, Mosto e Iago Aspas son a nosa inspiración. Pero nesta gran familia todos temos altavoz. Siareiros do norte, da terra de Breogán, o celeste vai no sangue, iso non o vas mercar. Sempre Celta. Siareiros do norte, da terra de Breogán, o celeste vai no sangue, iso non o vas mercar. Sempre Celta. Siareiros do norte, da terra de Breogán, o celeste vai no sangue, iso non o vas mercar. Cipreteiros do norte da terra de Breogán, o celeste vai no sangue, iso non o vas mercar. Sempre Celta. Siareiros do norte da terra de Breogán, o celeste vai no sangue, iso non o vas mercar. Siareiros do norte, da terra de Breogán, o celeste vai no sangue, iso non o vas mercar. Siareiros do norte, da terra de Breogán, o celeste vai no sangue, iso non o vas mercar. O de sempre, donde sempre, como corresponde. A quen non lle guste que cambie de canle. Tampouco hai moita máis historia. Vamos facer un post-prespartido. Yo que sé, tíos. Estamos nunha taberna el luns á noite. Non sempre se pode facer os domingos por problemas técnicos do personal. Fai unha calor do copón, pero en algúns sitios ata chove. Benvidos a todos a isto da taberna celtista e vamos presentar a un majara de primeira división, cantinero por excelencia desde Euskal Herria, Chema Arriaga. Hola, ¿qué pasa? Buenas noches. Aquí pasando un calor horrible, de los empalagosos, de sudar mucho, horrible. Buenas noches a todos. Outro majara de primeira división, desde algún barrio perdido de algún lugar de Vigo. Ou non tan perdido. Puto School, cabrón, un puto placer. Buenas noches, gente, ¿qué tal todo? Bien. Un convidado de luxo desde Santiago de Compostela, neno. Pablo de Compos. Hola, ¿qué tal? Un placer estar aquí, boa noite. Bueno, e sin máis dilación, vamos a discernir o que vistes no último partido de pretemporada
que foi contra o West Ham United Terpíscule. En fin, contra o West Ham United en Londres, en London. Chema, opinións? Bien, pues una buena imagen como la que veíamos desde hace ya, bueno, los partidos de pretemporada. Pues bien, una imagen guapa. Perdón. Me quedo mucho con Pablo Durán, la verdad es que me está sorprendiendo gratamente. Muy merecido su puesto en el primer equipo. Decir, o al menos bajo mi punto de vista, que Vidal, en caso de que haya dudas en el puesto de portero para el primer partido de Liga, para mí Vidal merece esa oportunidad. Y ya por lo demás, pues eso, un partido entretenido, un empate, pero entretenido. Buena la impresión que tengo con Moriba, de momento. Ya veremos cómo sale la historia más adelante, porque es muy pronto para empezar a jugar y todo eso. Nada, y con ganas de que empiece la Liga, que yo creo que ya es lo importante. Esto no era más que un ensayo. School. Nada, primer tiempo lo que es en ataque bien, la defensa un desastre. Somos un coladero en el primer tiempo, básicamente. Yo a Jalisco y a Manquillo no los veo como centrales. Manquillo se nota que es más un lateral que un central y Jalisco es un mediocentro, así que no hay más que otra cosa. Fuimos un queso gruyere, básicamente. Y por encima, los 2 goles no se pueden discutir porque fueron 2 golazos. El pase de Paquetá que mete en el primer tiempo y luego la jugada combinada, cuidado. Y el segundo tiempo, bien. Me gustó Javi Rodríguez presionando arriba a los delanteros en defensa, como Domínguez y Aidú. Y Borja Iglesias, yo lo siento, pero ni de tercer delantero, cuarto delantero y que dé gracias. Pablito. Bueno, pois eu un pouco na liña do que estamos falando, pois sí que é verdade que Pablo Durán está empezando a molar moito. Para min, o que debe ser xa na primeiro partido de Liga titular xa na portería é Marc Vidal. Vamos, o sea, xa nunca fui un fan de Iván Villar, lo siento mucho, non son dese. E bueno, penso que contra o mellor, igual que o Lille, o rival de maior envergadura que tivemos, e penso que o partido, a pesar do mal endémico que temos na defensa, xa en casa Celta, pois na defensa, pois penso que polo demais un partido bastante serio. Agardo tamén algo máis de Borja Iglesias por agora, pero bueno, con Claudio eu confío bastante. Ten nada que ver coa que destes vos. A primeira parte foi lamentable, o sea, lamentable. O medio do campo como moito doulle un insuficiente, é dicir, non houve unha transición xeitosa, apenas tuvemos a pelota, fixeron de nós o que quixeron e un pouquiño máis. En defensa, tanto Mingueza como Manquillo con ese puto doble lateral que xa me empeza a aburrir un pouquiño. Vamos, era un auténtico coladero por todos lados. E además que non cumplían función en ataque. Se a función era atacar, non conseguían, se a función era defender, menos. Borja Iglesias desapareció en combate, Iago Aspas intentou, simplemente un gol de unha xugada illada que lle queu. Eso quere dicir que non, bueno, en fin. Por outro lado, a segunda parte sí que é certo que o sea, Bamba fora de combate, en fin, non era. A segunda parte sí que me gustou moito máis, tanto a nivel sensacional como a nivel técnico-táctico, con un Damián máis convencido do que facía no medio do campo, con un Hugo Álvarez moi poderoso pola banda, que cada vez que lle chegaba a pelota daba certa sensación de certo peligro por algunha razón, con un Iago Aspas moi combinativo, con un Pablo Durán que é o perfil roedor, non? Permitidme, valga a comparación, unha suerte de Santi Mina, destos peleóstrotós e tal, que lo intenta, xogo combinativo.
A segunda parte sí que as sensacións foron outras completamente distintas para min. Non obstante, eu creo que hai xente que non vale para xogar en primeira división, non? A portería, eu creo que é un debate moi raro que se ten, o que podemos dar, se queredes dámolo, porque eu non sei como paran o Marc, descoñezo por completo. Sei que xoga ben cos pés, fin. Iván Villar sei como para, mal. Pero, pues que sí, que che pode facer unha palomita, que cojones, pero tamén che pode facer o porteiro do Rápido de Boucer, unha palomita, un porteiro, é o trabajo. En canto a portería en sí, que parece que ser que é un dos temas un pouquiño máis candentes dentro da historia, o sea, Marc Vidal xogache moi ben cos pés, dirija a defensa, pero nada máis. Quero dicir que non sei se é moito, se pouco, non sei se con eso lle quito a Iván Villar, eu entendo que sí, porque encima temos a tendencia de salir, con isto que está moi de moda desde que se pode entrar os jugadores al área, de poñer dous, non, que xoga como unha especie de ser moi posible que xogue e non outro. De calquer xeito, non ter un tipo como Larsen arriba, que lle podes meter un balón en caso de presión alta do rival, todos os balóns que impliquen que nos apreten, vai ser un patapum para arriba prácticamente. Vai ser un regalo para outro lado. E salir xogando sempre vai ser terriblemente complexo porque nos poden coller tantas veces, máis xogan da armada de defensa. Dicho esto e dicho lo cual, eu sigo pensando que o Celta fixo a peor campaña de fichajes da súa historia. Sigo pensando que o segundo da súa historia pouco lle falta. Porque non fichou a ninguén. Viñeron 2 cedidos e un porteiro po B. Sigo pensando ademais que non hai un xustiño para a primeira división, moi xustiño. Eu se son as casas de apostas estaríame frotando as mans, porque vexo un equipo moi xustiño. O mellor me engaño e entramos en UEFA, ojalá. Creo que seguimos apostando todo a Giraldez e a su buen hacer, cousa que me parece ben, a canteiráns que non teñen todos porque estar a un nivel top sempre, e que estamos apostando tamén a que non se manque. Mancouse dos 3 que podían ser fundamentales, xa se mancou un, que é o porteiro. O sea, casi nada. E agora estamos coa duda, se poñer un tipo que ven dun segunda B ou poñer a Iván Villar, que vaya usted a saber a quen le gusta. Estamos con un Iago Aspas con 37 lereles e un Dubicas que lle hai que meter o balón para chegar, é dicir, que non che crees situacións. Das chegadas, Moriba, non podemos falar, eu non podo falar del, pareceme, sería injusto dicir se é bon si malo. E Borja, moito vai ter que mellorar o nivel de concentración e as súas prestacións para aportar algo máis do que está aportando. Por menos nos minutos que lle vimos. Eu sí son catastrofista. É a primeira vez que creo que somos un equipo descoñezo o resto dos equipos. Ok. Pero se me din que este ano facemos non sei, 35 puntos co equipo que temos, digo, si é posible. É máis fácil facer 35 que 45. E con 35 eres carne de cañón. Pero, dado a defensa, dado o nivel da defensa, etc. Pero entendo que haxa certo optimismo, a min tanto me ten, me refiero, pareceme ben que haxa certo optimismo, de feito, o mellor o ten que haber, non? Pero bueno, en fin, non? A ver como se nos dá o venres, un Alavés que tampouco sei como está, nin como non sei que falo por falar, pero eu vexo as cousas peor do que as vistes vos, desde logo. Tema portería. Pablo. A ver, eu a verdade é que por unha parte entendo o debate e entendo as ideas que ti mesmo quixeches transmitir cada portería, pero ao mesmo tempo é unha cuestión de descarte. Guaita, que sería o titular, está lesionado, leva toda a pretempada, non xogou un minuto, non sei se entrenou. Oye, e como vai a vir despois, que esa é outra. Iván Villar lo quero mucho, es de la casa, pero para mí só temos visto, non lle dá, pois olle, por descarte. É verdade que
que non parou moito na peso. Igual sí que neso che podo comprar esa idea de, oye, pois tamén hai que velo, é certo, hai que velo, pero bueno, obviamente para min xa é unha cuestión de descarte totalmente, vamos, eu teño moi claro e algo mito de non suele dar moitas pistas en ningunha liña en ningún pece que sempre ten que mar. Teño esa sensación. School. Si son... Nada, se acabo. Sí, é o que ten ser opinólogo en internet. De feito, non hai medo a equivocarse, o sea, School. Para mí Vidal tiene que ser portero titular. Todos los partidos que viene el chaval, achica bien, cuando hay algún delantero sale a achicar, a tapar. Los corners no se queda abajo de los palos, sale con los puños, coge el balón, con los golpes juega bien. Y Guaita, supuestamente, se dice por ahí que puede ser que llegue a la primera jornada para ver cómo llega. Ese es el problema. Porque dice que ya está entrando en entrenamientos. Y Villar para mí es que ni de tercer portero, yo lo siento. Es que ni lo pongo ni en el B. Ni en el B lo pongo, ¿eh? Eu vexo moitas eivas tamén. Chema. Pues yo, bueno, eso ya os he dicho lo que pienso. O sea, yo ahora mismo confiaría 100% por Vidal, lo tengo clarísimo. No me inspira confianza, me pasa igual que al resto de compañeros, no me inspira confianza Villar, lo siento. Sí, es un buen chaval, sí, pero estamos hablando de algo serio. De que si empiezas ya mal, imagínate, y sabemos cómo es el fútbol, y empiezas a sumar jornadas y te meten goles tontos y empiezan a ocurrir cosas raras. Ya encima ya tenemos una defensa un poco que ofrece dudas. Yo pienso que Giraldez buscará un poco toda la solución a estos males. Quiero pensar que será así. De momento yo te digo que por mí, ojalá, si no puede Guaita, esa apuesta en la portería para iniciar el campeonato liguero sea el señor Marc Vidal, que yo creo que ha demostrado bastante esta pretemporada. Eu insisto, parece ser que temos problemas de conexión, que non vai moi ben a historia. Dice que son microcortes, que no es como el otro día. De calquer xeito quedará o espazo grabado. De calquer xeito, si non está ben, bueno, pois vamos seguir aquí currando como enanos. Claro, si fora moi mal, insufrible como outro día, nós seguiríamos pa diante sin que vos superes. Me ahorraría tener que ir ler el chat e escuchar a hates. E bueno, e eso, subiríamoslo e listo. Pois sí, eu, verdad, Marc Vidal por descarte, o sea, é triste que pero realmente estamos escollendo un porteiro porque pola tristeza que, o sea, porque é triste por demérito do outro, non por mérito del, non, hostia, non porteiro fichamos e tal. Querían por aí que Dimitrescu fichou polo Leganés, non teño nin puta idea. Pero desde logo igual era, en fin, é moi posible. Eu non me atrevo a facer moitos pronósticos, pero vou intentar. Ou vou facer que o intentedes. Se vos dicen de en que posto quedamos agora, antes de empezar a Liga, Chema, de que posto crees que quedamos? Descoñezo os rivais, eu falo desde a ignorancia supina, solo vendo o que vexo. Yo daría mi voto de confianza, pues por lo que he comentado antes, confiando mucho en este entrenador como confío, yo le daría de 10 para arriba. Igual algunos dicen, ¡hala! Pero es así. Sí, yo digo ¡hala! Respetable. 13-14. Como este ano, pero sí. sin sufrir. Sin sufrir. Ou sufrir. Sí. Nada, sin sufrir. Pablo. Eu confío bastante en Giraldez, aínda que sou máis optimista que pesimista, tamén intento ser realista. Eu tiraría como School 13-14 e sufriendo non lo sé, eso xa se verá. Tamén do demérito dos demais como claro. Pasa últimamente. Claro, eu como non coñezco como están os demais, entendendo que esta liga fora
como a do ano pasado, non sei, porque foi moi floxica. Como a dai 2, por exemplo, ou A ver, outras, para como min que exactamente, quedemos de décimos pareceríame a hostia. A eu día de sendo hoxe. eu que son así un tipo optimista, eu creo que quedamos de 18. Hola. Eu creo que eu dudo moito que teñamos equipo para estar en primeira. No. Porque hai dous dolores de muelas se quedámonos sin pezas como Aspas ou como Ricas ou como... Quero dicir, vexo moi necesitado este equipo, moito, que depende de moitas promesas, que dependen de irrupcións espontáneas. E non é bon normalmente depender. Eu son moi pesimista. Este ano si teño medo con descender. Pero bueno, é unha opinión miña, insisto, desde o coñecemento máis absoluto que ten que ver cos demais equipos e tamén desde o descoñecemento máis absoluto do futuro. Se soupera o futuro, pois posiblemente, pois non sei, xogaría a quiniela ou yo que sei. Más cousas. School. Dime. Outro día houve unha noticia que che jodeu a muerte. Sí. Conta de que vai a historia. Nada, un periodista aí, un tal Óscar Méndez, reprochando al celtismo de que somos muy exigentes, de que somos unos llorones y que básicamente nos tenemos que poner de rodillas a hacer una limpieza de sable, como hizo él, básicamente. En plan, nos mienten en la cara, diciendo lo de dinero en el césped, ilusionándonos el año pasado con Benítez, que fue el propio club que puso expectativas altas con Benítez, pero la culpa es del celtismo, porque somos exigentes y exigimos más. La culpa es nuestra. Es para mear en chargota, básicamente. Tú leches o artigo, Chema? Sí, bueno, ¿sabes lo que pasa? Que ya llega un punto que tampoco de importancia lo que digas, ¿me entiendes? O Pois sea, a mí creo que sí de importancia o cuarto poder, Me refiero, unha cousa que digamos aquí na taberna, porque ao final, en fin, non vivimos disto, non cobramos disto, excepto polas suscripcións, que gracias a elas, prefiero que non temos nada, que isto, tío, a mí parece moi lamentable, joder. Se ao final a culpa de que o celtismo pida, ao final a culpa de que o Celta este tan abaixo é porque o celtismo pide non estar tan abaixo. A mí parece moi lamentable. E eu sí lle dou importancia ao cuarto poder. Insisto, unha cousa que opino en Twittero, que me parece estupendo. Ou que opineu aquí ou vos. E falámoslo. Sí, bien, pero... Pero en la vasca, con acceso a información, con acceso a... Es el cuarto... Sí, a mí sí es grave. Lo siento mucho. Pero con no hacerle ni puto caso se solucionan muchas cosas. No, y además cuando dice, es que en plan, no tenéis derecho a quejaros. ¿Cómo que no? Bueno. ¿Cómo que no? Xa digo, estábamos dicindo como tiñemos que estar. Es que la gente non sabe lo que quiere. Que si cantera, e ahora que hai cantera, no, perdona, ahora apostas por canteira porque non estás gastando un puto chavo. Porque nos levades vendendo 20 anos dunha gestión para mellorar unha plantilla lamentable, resulta que non hai máis cando dicíamos que a gestión Mourinho fora a Dios en verso. O sea, esa mentirosidade compulsiva provoca que provoca que é que deixemos de creer no xornalismo como un medio fiable. E ao final é a única maneira que temos moitos celtistas de enterarnos da copla e do que pasa. Pero tú tranquilo, Afo, que para la semana ou antes de que empiece la liga seguro dar unha entrevista. Tú tranquilo. Sí. O sea, eu despois de ver ese artigo, non sei se o liches, Pablo. A verdade é que non o vi. Temos con nós mañana, ou tampouco puido vir, Alex Sevilla non estaba en agenda. No te quejes que es el calvo de Blazers, tío. E van e traennos o doble de Claudio Giraldo, espero un guapo. Moi boa. Mister Subío, dixéronme que ibas pasar por aquí facer unha sección similar a que facías no podcast Celeste. Probablemente. Coas xugadas polémicas, pero aquí, é certo. Din que sí. A eso pues acabamos de dicir que é mentira. Que non é similar, que é exactamente igual ao que facías no podcast Celeste, pero aquí. Hay una diferencia, Afo. Está el otro calvo. Pero chistes de coñados. Mister Subío, un puto placer que sexas colaborador habitual aquí. Igualmente para mí.
Para quen non o saiba, para quen siga esta taberna non outras, Mr. Subía un tipo que foi árbitro, que deixou de selo. E por cuestións de idade, bueno, é son. árbitro, pero xa de categorías inferiores, xa non está na pomada, xa non quere ascender, ni eses rollos. O sea, xa se dedica máis a... Incluso podemos dicir que a súa principal función nos últimos anos é de divulgador arbitral. Porque hai moitas veces que nin nós mesmos coñecemos o reglamento. E entón aquí ven a contarnos de por que os árbitros sempre teñen razón. Ou porque os árbitros normalmente teñen razón. O gallá. É de dicir unha cosa. Cando os árbitros erran, tamén o di. E eu teño me quedado flipando e dicir, este árbitro había que desfacerlle e chegar a dicir, pero se fixo que teño que facer porque a norma di, só te acaba o rei. E eu quedarme así con cara de gilipollas, o sea, coa cara de sempre, pero entrenada. Pois ten razón la hostia e tal. Así que vai ser un puto placer contar aquí. Vamos facer un par de preguntas, se vos parece ben, personales. Pablo, queres preguntar algo a Mr. Subío, xa que veu por primeira vez? Non se me ocurre nada agora, a verdade, pero bueno, eu encantado de escoitalo, que teño escoitado moito e sigo en Twitter e, bueno, pareceme un placer que este... Veña, que tes un árbitro diante, podes aproveitar. Non sei. Dillo que lle teñes que dicir. A min pásame igual que Afo co cuarto poder, a mí el tercer poder no... Teño rocecillos. Eu antes de ser árbitro tamén odiaba os árbitros, así que vos esculpo do vosso odio arbitral. Non, a mí non, a ver, hai de todo tamén, no? Pero bueno. Dime un bon. Hai de todo. Onde hai de todo? Eu non hai un bon. Non. A mí unha vez tú como un bon árbitro despediron, non? Vamos, hombre, por facer as actas en galego, que manda huevos, é certo, eh? Eu afago, tamén debo de ser o único. Non, bueno, en fin. Chema, algunha pregunta aquí para o noso novo colaborador? No, yo darle la bienvenida, sin más, y pues, como siempre, escucharle. Y oye, es verdad que hay árbitros que tal, pero bueno, yo soy de los que piensan que no todos y no hay que pasarse tampoco. Y es verdad que el Celta tiene muy mala suerte con los arbitrajes, a veces ya parece una casualidad, pero es verdad que hay árbitros que no tienen culpa tampoco. O sea, es una labor difícil, complicada. Quien ha jugado al fútbol lo sabe. Pois imagina tú que foi árbitro, eso sí que ten que saber. Skull, dille algo a este hombre. Sí, señor Lesluctor. ¿Qué tal con Superman? No, mira, no, ahora hablando en serio. ¿Cómo los árbitros son tan malos teniendo VAR, tío? Porque o VAR fainos entrar en determinadas xogadas, non en todas. Pero igual siguen siendo malos, porque hay jugadas que son muy claras, como el penalti de Santimina en Mallorca, y pito penalti igual. Sigue siendo malo. Porque hai un pequeno roce, o que pasa que a cámara non o colle desde as operativas que hai. Faltaba ya en cámara a pie de campo, ¿no? Vamos. Sí, por eso se mantuvo na súa decisión. Non sería tan burro se non mirara ese pequeno toque en directo, que ele estaba mellor colocado que as cámaras que lle puxeron de VAR. Pero me estás diciendo que el penalti de Santimina en Mallorca fue penalti. Para mí sí. Madre de amor hermoso. Sí, pero porque hai unha cámara que durante o partido sí que sae, pero despois nas repeticións non volveron a salir. E sí que é verdad que Santimina crúzase, achégase a Dani Rodríguez, o de Betanzos, e tócalle co seu xeonllo atrás, lle fai unha cambadela destas francesas que lle chaman, e tócalle un pouco mentres vai en carreira, e por eso se declina en seguir ca súa teima de pitar penalti. Se o manda ao monitor, sempre vemos que modifican a súa decisión. E aí estaba totalmente convencido do que veo. Se pira tal terminó todo el país que non era penalti, tío. Non, xa sei, van a dicir tal, e non sei que, pero eu vino igual que de Burgos Bengochea ese día. No, de Burgos. De Burgos Bengochea. Colega de Coño, outra cousa que me parece curioso, vouche facer dos preguntas. A primeira, por que históricamente os árbitros tiñen dous apellidos do copón? De Burgos Bengochea. Japón Sevilla. López Vega, ¿no? O sea, ningún era, non sei, García Pérez. Bueno, hai Hernández. Ahora sí, González Fuertes, tal. Puentes Leira, que porque non sexa do lugar tamén dirá, pero onde sacan estes apellidos? Este que se apellida, que tenía apellido Sevilla, ¿cómo se llama aquí? Japón Sevilla. Claro, que decir, por que teño todos os nombres? López de Vega, chaval, que cerdo era. El nieto ese tamén era outro cerdo. Porque moita poboación ten... No, López Nieto e Díaz Vega son diferentes. Os árbitros é coñecido. Eran dos cerdos. López Nieto e Díaz Pero Vega. eso non era... Pois non o pensara, Uxío. Ten razón, se digo os meus apellidos, algún tamén pensará que son raros. Claro. López. No.
Pero eso non era porque Houbo- había un árbitro que se apellidaba Franco fai non sei cantos anos Iso e foi o porque Fraga, Fraga. Sí, Francisco no. Franco se chamaba. Entón, sí, ese sí, tipo sí, Francisco un que ganaba as jodido. eleccións A raíz de eso, en España é o único país donde se chama o árbitro polos dous os dous apellidos. apellidos. Claro. Ti colles a Liga Inglesa e Michael Oliver, colles a Liga Italiana Olina. Nicola Riccioli, nome e apelido, pero Sí, en España cambiouse por eso, porque había un árbitro que era Francisco Franco, unha vez fixo unha arbitraxe un pouco polémica no Camp Nou, para que el mundo del deportivo, el sport e tal, dixera Francisco Franco nos roba, o tal nos está fastidiando, non sei que, non sei cuánto, nos está jodiendo, pois puxeron Franco e o segundo apellido. A raíz dese, Francisco Franco, na época da ditadura. Non hai tanto como parece, eu acórdome perfectamente. Pino Aqueles Zamorano. garbanzos do pan da ración, ainda hoxe recordo como jodían as muelas. En fin, Mr. Subío, hai cambios de reglas. Sí. Algúnas importantes e outras que son as chafalladas. Sí. Vale, contanos. Vale, facemos un repaso. A primeira é o fora de xogo semiautomático, non está en ese fío que está poñendo. Esa é a máis importante, porque vamos a deixar de ver trazar as liñas na sala BOR, e eso vai no facer directamente a tecnoloxía. No último momento dese toque de balón que vai cara a un xogador en posición de fora de xogo, pois o DAC é o que vai entrar. Por que se chama semiautomático? Porque hai foras de xogo que quedan en que pode intervir ou influir na visión do porteiro, pois aí hai que interpretar. Por eso é semiautomático. Tanto eso como un atacante que está en posición de fora de xogo que vai a chocar con un central e disputar o balón, estas foras de xogo son de interpretación. Os foras de xogo claros son os que o xogador que pasa de X a Y, ese Y está en posición de fora de xogo. Pois aí entra esta tecnoloxía que a tiñan todas as ligas grandes, menos a española, este ano xa entra. Despois, este é a primeira do fío que temos aí. A detección automática de goles, os goles fantasmas. Esta é unha nova regra para a nivel mundial, as regras son a nivel mundial, pero para competicións que teñan este sistema que se chama DAG, detención automática de goles. Na Liga Española, os clubes non lle exixen a Tebas non o quere poñer, aforra 2 millóns de euros e non temos esta detención. O que temos é unha cámara na liña de gol que, como o gol de Bamba contra o Mallorca, hai que discernir se ese balón entra ou non desde unha cámara. Se ese balón hai verde entre o balón e a liña de meta, ese balón entra. Se non hai verde entre esa liña e o balón, pois o balón non entra completamente. Así que en España quedamos nas antípodas con esta tecnoloxía non hai porque non queren pagar 2 millóns de euros ou 2 millóns e medio, creo que vale. Home, tú piensas que te va... Unha pregunta, unha duda que teño. Co fora de xogo automático vaise axilizar os foras de xogo típicos? Sí, moito máis. En plan, sí, porque goles, as forras non están fora de xogo, non me refiero aos interpretables, que eso yo que sei. Sí. Sino un mítico de Vais vaise axilizar un pouco. Bamba centre e Dubicas remate de cabeza, este en unha posición dubidosa, eso vai a 10-15 segundos ou algo así. Antes, tiña que parar a xogar dos árbitros, ver o momento xusto do momento exacto de cando sae o balón do asistente, en ese caso Bamba, e trazar as liñas de fora de xogo, dende a parte que xogar o balón co brazo, do ombreiro para arriba, ou se ten máis adiantado o xonllo, no cello, o que sexa. Teñen que trazar as liñas, eso xa non vai a existir. Por eso vai a ser moitísimo máis rápido que o que víamos antes. Bueno, pois se é pa ben, de puta madre. Que máis nos cuentas? Outra, esta é importante. Se hai un choque de cabezas, por exemplo, hai tú con un dianteiro rival, o Celta, sale Cota a atendelo e ve que está mareado, que está chungo, hai un troco máis por conmoción cerebral. Entonces vai haber partidos que en vez de haber 5 trocos, vai haber 6. Tanto equipo. Hostia, el Getafe, qué bien. El Getafe ha visto a Dios. Claro, aí van máis trampas, misma. Eso, home, o normal é pensar ben dun galeno que... E pregunta yo galeno de Fernando Fuentes. Pregunta yo Fernando Fuentes. O pregunta a Dani del Betis cuando tenía que devolver el balón e se foi a portería a marcarnos gol. Por exemplo. Primero, Bueno, estou falando de un médico, non estou falando de... Eu creo que esta norma vai cambiar
e vai ser o médico do equipo rival o que decida se un tipo que está ya un pode seguir ou non. Hai outra opción. Un mamoreo. No, Hai Afo, outra ayer opción. el pavo desangrándose allí no está perfecto, es una tirita y... Si pasase eso, que pode chegar a pasar, evidentemente, si pasase eso, hai outra opción, que na Liga de Fútbol Profesional, pois que haxa un médico da Liga que diga se hai ten que salir ou están facendo o indio. Eu sendo médico non me atrevería a Una, obrigar ou non permitir ese cambio e despois que lle pase algo durante o partido. a subir una cosa. Se a Liga Española ten que poñer un médico por estadio que sea para atender a xente se fixera falta, No, e non para atender a unha No ponen el ojo, tontería. Afo, no ponen el ojo de halcón. No ponen el ojo de halcón para poner médicos en todos los estadios, oye, cuidado. Tamén é verdade, que cobran a guardia. Ten razón. Que máis? Outro. Ben, está interesante esta norma, Sempre hai polémica co tema das espinilleras. Últimamente vemos xogadores con espinilleras minúsculas que parecen tiritas prácticamente. Aí temos o exemplo dunha espinillera de Memphis Depay. Pois agora o regulamento di que prácticamente que cada xogador ten a culpabilidade de levar espinilleras grandes, decentes, axeitadas ou non. Simplemente debe de ser de un tamaño apropiado, vai ti a saber cal é o tamaño apropiado, y los jugadores serán responsables del tamaño y la adecuación de las espinilleras. Así que, si levas unhas espinilleras que son minúsculas, ala ti, se te parten aquí do peroné, botalle máis a culpa o xogador que o árbitro teña que estar encima desas pequenas cousas. No es más fácil coger y decir hay que usar estas peñeras de tanto, tal y tal grosor y ya está, se acabó. O sea, era más simple. No sé, esto é para regularlo a nivel internacional. Tienes que pensar que as reglas son internacionales, son mismo estas reglas na Liga Española que en Burkina Faso. Entonces... Pero bueno, pero tú estando en España puedes poner la norma. Luego ya fuera de España que sea otra cosa. Sí, claro. As normas despois, cada federación e cada sistema competitivo pode acotar máis as cousas e exigir determinadas cousas. Porque yo también te digo, yo lo veo normal que lleven esa mierdilla, porque te entra uno con la plancha... A mí non me parece normal para nada tampouco. Te revienta, Eu cando xogaba fútbol levaba espinilleras como Dios mandan, que ainda eran tobilleras, era de Dios. Eran incómodas, sí, pero polo menos protegían. No, pero para mí vai en detrimento do xogo e do fútbol. Porque eu entendo que un golpe piquiniño nun oso, neste caso nunha canela, non? Ou nun xeonllo, a oso limpio, un golpe piquiniño doi moito. Sí, E a veces vémolo na tele e pensamos, e como vayamos perdendo e sei o equipo rival, pensamos, está perdendo tempo. No, doi a Dios. Un golpe aí. Pero la movida es... Por que non... Deixasme acabar, escudo. Bien. Entonces, a historia é, joder, si vai en detrimento do propio deporte, si canto máis contacto hai no fútbol e máis roda a pelota, máis divertido o fútbol en termos xerais, sin mancarse, me refiro, o sea, dentro dun orden. E eu entendo que un pequeno toque nunha zona de oso manque moito. Sí, sí. Bueno, pois, sabendo isto, non entendo, desde o meu, e isto de verdad, como non obligan a levar un tipo de, bueno, pues de grosor, de material, de non sei que, para que? Para evitar precisamente que os xogadores se manquen e poidan meter o pé un pouquiño máis duro e iso non provoque tantas pausas. Porque eu non digo que os xogadores non se manquen cando levan unha patada, pero que hai veces que é desas patadas dolorosas desto do Peter Griffin, non sei se vides a serie, para decir, que non é nada, pero naquele momento doi a Cristo. Sí, que doi. E además, claro, choque canilla con canilla tamén. Por exemplo, choque canela con canela metes un lío. Y como te cuentes con un Pepe, escucha, como te cuentes con un Pepe de la vida, cuidado. Pero eso xa é unha salvajada, eso non vai haber espinillera que te salve. Se che topas un bisfigo como cando lle tronzará a plancha ou un dulcoche, ou eso non é espinillera que te salve. Bueno, eu refiro máis as pequenas cousas. O que din as regras é que ten que ter un material adecuado e ter un tamaño apropiado. Non di nin tamaño, nin nada polo estilo. E despois que os xogadores son responsables do seu propio material para protexerse eles mesmos. Se eles mesmos non se queren protexer, sí, pero despois... Pero la UEFA y la FIFA debería protegerlos. Así saben que esas movidas pueden tener consecuencias. E ti como futbolista profesional, sobre todo os profesionales, teñen que poñer protección o seu medio de traballo, se non o poñen eles, que vamos a dar... Me acuerdo tamén la FIFA que dice, no, puedes llevar un anillo con un esparadrapo, hasta que se dieron cuenta que llevan... Había una temporada que había jugadores que llevaban esparadrapo. A día de hoxe moitos salen tamén con él.
Sí, pero hasta se dieron cuenta y dijeron, oye, no, el esparadrapo nada, como si le metes una galleta en la ceja y lo revientas. Sí, sin embargo, en balonmán e tal, baloncesto, anda, salen todos con esparadrapo por todos lados. Como... Sí, De feito, eso quitouse porque non sei onde foi, hubo un xogador que levaba un piercing que parece unha tontería cando chega o árbitro ali, no, quítate eso, non podes jugar, non sei que tal. Pois hubo un xogador que levaba un pendente e caeu na zona das redes da portería e enganchó. levantou media orella por levar un pendiente. ¿Y quién fue que para un partido para buscar un colgante, tío? Me acuerdo de un partido que estoy buscando un colgante de oro, no, se me cayó una cadena y tal. Sí. Eu recordo cando se podía poñer nos piercings e neso un esparadrapo, non? Que era legal. E acórdame que éramos nos alevines e para intimidar aos rivales empezáramos a poñer unha pila de esparadrapo por toda a cara. Sabes, como se leváramos 40 nunha orella unha pila de esparadrapo, na outra igual. Piercings por toda a cara, o outro equipo víranos e dixeran, pero estes porque teñen tantos piercings éramos cativos de océanos. El Acuña... Más normas, mister, subí. Pero flipa, fue el Acuña, uno que estuvo en el Sevilla, hubo un partido que dijo que cuando llegó el Untiti del Barcelona, que estaba en un partido y llevaba una cadena de oro. Una cadena de oro flipante. Sí, esas cosas, bueno, y que un saca de esquina le echó la mano a la cadena de oro y que se arrancó. De calquer xeito, igual que para traballar nos muiños de vento exixen un tipo de determinado de arnés para non matarse, na obra exixen un tipo determinado casco para evitar lesións ou nos andames, un tipo de anclaxes para que non caian. Non sei por que no fútbol ten que depender a seguridade da inconsciencia de un chaval de 17 anos que debute. A seguridade dese propio xogador, non entendo. Pero, en fin, alá eles. Más cosas, mister. Mira, a seguinte, é unha tontería, pero eu creo que vai a traer cola. Porque hai moitos equipos, nos veña a cabeza algúns, o Barça, o Español incluso, equipos vascos, o Celta, hai moitos equipos que teñen a bandeira da súa nación, región, chámalle como queiras, que aparece no brazalete de capitán de cada equipo. Esta modificación ás regras de xogo ven a conto do Mundial de Qatar. Que no Mundial de Qatar había a selección inglesa, a selección alemana que levaban a bandeira LGTBIQ+, ca bandeira arcoiris polo tema dos gays. En Qatar, evidentemente, os gays tristemente non están ben vistos ou non teñen un apoio que deberían ter e ser respetados como deberían. A partir desto, a FIFA, para que o ano 2045 ou 44, cando queiran facer un mundial en Arabia Saudí, por exemplo, pois non lle acontece o mesmo. Entón, intentaron regulalo. E agora, a partir deste momento, os brazaletes van a ter un AC, ou un capitán, ou capitán, ou captain, e... Ou capitán. O capitán. Cidade do Cabo. Capitán Capullo. Capetón, que chamaban os capetón, que dicían os mariñeiros. É un só color, como esa que temos aí, un AC ou un capitán ou capitán. A ver si me queda claro. Un solo color. Por un país que no respeta los derechos humanos, los que los respetamos tenemos que cambiar nuestra movida. Sí, pero aquí o que decías ti antes, Skull, que aquí lle dá potestade as regras de xogo, dalle potestade, mira, o último que pon aquí... bueno, agora non encontro, pero que lle dá potestade ás federacións membro, a Federación Española, de Países Baixos, a de Francia, a todas as federacións, a sacar un escrito e decir que cada un pode sacar o brazalete que lle conveña. Ata agora, a día de hoxe, nin Federación Española... Es que aún así tampoco tiene pies ni cabeza, tío. Que tengas que cambiar una movida por un país que no respeta los derechos humanos, pues a esos países no les des mundiales. No se fixo Maradona no seu momento e denunciou a corrupción da FIFA no seu momento, Diego Armando, entre outros, e choveulles encima. E Platini colgándose medallas mentre se forraba. O sea, non estás descubrindo nada, que a FIFA é unha corrupción. No, además con lo de Qatar fue cuando explotó todo y cayó el Blatter, cayó todo Quisque ahí. O FIFA Gate e toda aquela vasca dos Estados Unidos, en fin. Unha pregunta, Skull, mister. Por exemplo, no caso dos galegos non ten que poñer capitán, pero no caso dos vascos que poderían poñer, en vez dunha C, poñer Lendakari, o que vai diante.
Podía, E que cada equipo tuvera o seu, que me parece que a podría, traducción non sei como se literalmente di capitán en vasco, pero podría poñer a lenda de capitán en vasco. Non sei como se é chama. Chema Leaga. Chema, Chema, temos unha dúbida a conto de que non che vamos contar, ves mañá o No. programa outra vez. Escoita, agora os equipos, o brazalete de capitán é obrigatorio que leven solamente unha cor e unha letra, non? Ou un nombre, plan No. capitán. Os equipos vascos poderían poñer Lendakari, por exemplo, o que vai diante, que creo que é unha traducción máis ou menos similar. Por joder. Pues la verdad es que desconozco ese asunto, ¿eh? Y eso, y mira, y justo ahora, Como se dice capitán en euskera? Hai algún nome? pues no sé si capitán o así, ¿eh? No sé, me estoy inventando, pero. Sí, pues como moito podrían poñer unha sí, canto. exacto. O menos captain, pero. Pero Lendakari significa algo así como que vai diante, non? Unha palabra moi Lendakari específica. es alcalde. Presidente de alcalde. Sí que é o presidente, pero o Lendakari non é unha cousa que é el que va primeiro ou algo así. Leen, eso es, leen quiere decir, la traducción es primero. Leen. Bigarren, segundo. Bigarrena, el segundo. El Lendakari, el que va primeiro delante del segundo, ou algo así. El Kari ese, o el Ari, Sí. el pelotari, todo eso es como Sí. digamos como un héroe aquí, ¿no? Como panadero, frutero, yo qué sé, algo así parecido, ¿no? Ah, ok. No, son cosas que no tienen una traducción en concreto como la mayoría de los idiomas, ¿eh? O sea, Sí. Pues estaría ben poñer Lendakari. pero Que máis, mister? Isto Vale. pode traer colas, sí. Unha Pregunta divertida, chorrada perfecto. que antes non estaba, que os porteiros poden levar guantes e pantalón largo. Despois hai unha xogada, hai Jackson Go, non vos acordades del? Sí, claro. Peterson. Sí. Jackson Go. Kameni en Jackson Kono, Go, claro. en Kono Busquets, Carlos Busquets. Marcaron gol É contra verdad. Numancia. Marcaron gol contra Numancia a temporada que gañaran a Liga, que yo anularon. Pero las Ese levaba, daquela podías levar pantalón largo. Deixouse de poder, non? deixou non se deixou de levar, levouse sempre, o que pasa que non estaba escrito nas regras de xogo. Está escrito que se usan pantalóns cortos para xogadores de campo, pero non especificaba que os porteiros podían usar largos ou cortos. E agora poden, Sí, ahora legalmente sí. E guantes, que tampouco parecía. Era alegal. Vale, a E seguinte. ahora que falas de indumentaria e xera sempre se tamén. Os porteiros, O sea, estaba collido sí, xa. sí, eso sí. Conrad, do Zaragoza. Vale, a seguinte sí que é bastante difícil. Bueno, non é tan difícil porque xa sabemos que hubo a movida de baixar un grado cando había accións de nos manifestas de gol. Por exemplo, si Aidú, que é o penúltimo defensor céltico, disputando o balón, falla unha cambadela a un xogador rival, se é fora da área, evita unha cosa manifesta de gol, se é fora da área, é vermella, sempre foi así. Se é dentro da área, en disputa do balón, evita que se pitaba penalti, se pasaba a amonestación. Vale, pois agora vai a pasar unha movida bastante parecida, pero cas mans. Se un xogador tira a portería e Aidú fai unha palomita e para ese balón que vai a gol, eso sería vermella. Punto, non hai ninguna discusión. Unha palomita, unha Xogar no Mundial, por exemplo. bastante clara e intencionada, cartón vermello, sigue sendo cartón vermello. Como Luis Suárez, o fixo no Mundial, non gana Uruguai. Sí. Esa sería vermella. Eso sería vermella. Sí. Agora, si rematan a portería e Aidú está forceando con alguén e tal, e ten a súa man nunha posición, por exemplo, encima da altura do ombro, pero que non é intencionada, el corta o gol igual, se pita penalti, pero é amonestación, porque non é voluntaria. Bueno, vale. Ainda que é puñible, pola posición que ocupa, non é voluntaria. Entonces aí, se vais a un grado, sería penalti e amonestación. Vamos, que a maioría van ser penaltis e amonestacións, non? Sí, Pero nas que entran a gol, sí. Despois hai outra tamén que hai que ter clara. Si un xogador, Aspas, está dentro da área, lle pasa de ubicas e cortas un ataque prometedor, si é intencionado, o sea, metes a man para cortar ese pase, sigue sendo amonestación. Si corta un ataque prometedor, non unha ocasión manifesta de gol, sigue sendo amonestación. Pero si a man é pola posición que ocupa, Aspas asiste a ubicas e penalizas pola posición que ocupa, man afastada, do corpo e demais, penados, como era amonestación, esa man é puñible, pero non é intencionada, queda en penalti e nada máis. Bueno, Sí. vale. Baixes un grado, vamos. Mas, bueno, vale.
Máis permisividade para o momento. rápida. O punto de penalti, o punto en sí que se marca no terreo de xogo nunca tivo unhas dimensións, si ten que ter un diámetro de 15 centímetros, de 20 ou de 1,5 metros. Entonces, ahora sí que as regras recollen que o balón no punto de penalti ten que tocar o punto central dese punto de penalti. Mida ese punto penal 12 centímetros de circunferencia ou 4,5 metros. Entonces, sempre ten que estar no medio. Eso é importante, porque a veces chegabas a un campo de fútbol que tiña un diámetro, un punto de penal de 50 centímetros, e se o colocabas adiante de todo, tirabas o penalti a 10,5 metros en vez de a 11. Entonces, ahora ten que estar no punto penal en contacto co centro dese punto penal. Roberto Ballo vai non fallar igual. Bueno, pode ser. Ese penalti creo que nos quedou na retina a todos os da mesma época, Sí. que era un gran xogador. Outra cousa, esta tamén é relevante, pero non xa o estamos vendo na Liga Española desde fai tempo. Antes non estaba contemplado nas regras e agora sí que queda contemplado. Estes penaltis que se tiran, que para o porteiro é rexeite, hai xente que se adentra dentro desa área que colle o rexeite antes de tempo, tanto defensores como atacantes. Antes, polas regras, aínda que non recolleran ese rexeite, ese penalti se debería repetir. Agora, a nivel mundial, vais a coller o que se facía en España. Solamente se repite ese penalti si atacante ou defensor se mete dentro da área antes de tempo e recolle ese penalti. Isto non cambia nada, nós o estamos vendo aquí, así que deixámoslo ali. Vai ser importante para moitos sitios onde non o facían, pero ahora, dende a chegada ao VAR en España, foi así sempre. Una pregunta. Sí, pasou... Lo de la paradita, eso no se lo quitaron, ¿no? A paradiña ti non cambiou nada. A paradiña, como fai Lewandowski, ti podes pararte na túa carreira 38 veces. O que non podes amagar é que vas a tirar. O disparo non podes amagar que tiras e tirar despois. No. Pero a carreira, como se colles a 50 metros do punto de penalti e te paras 1800 veces. Para mí eso es injusto. Si el portero tiene que estar debajo de la línea, pues el delantero tiene que tener carrerilla. No, é bastante injusto, eu estou de acordo contigo. Eu pondría, tiras o penalti, colles a carrera, tiras e punto, acabouse. Si estamos jodendo os porteiros con encima de la línea, con un pie como mínimo por encima, además, sobre... Lewandowski que salte se queda en el aire, en el pie, lo vuelve a hacer. Claro, Realmente non para de todo, Pero no, igual. o que non amaga é o disparo nunca o amaga, está ben, está dentro da legalidade. Lo que sería, tú pones el balón ahí y una vez que pites el rollo, te correr y disparas. Sí, como tiña, eu estou de acordo con eso, tiña que ser así, acabouse. Outra nova cousa que xa vimos na Eurocopa, que solamente vai a ir a poder encimar, preguntarlle que pitas ou que dejas de pitar e demais, non protestar o capitán co árbitro. Si o árbitro toma unha decisión, chegan a rodear Damián, Aidú, calquera que non sexa o capitán, debe amonestalos. Se pode falar, pero non protestar e tal. Eso está feito para que, por exemplo, no Celta, esta vai ser misión de Aspas, pois, oye, que pitastes aí? É que lle explique o que pitou realmente. Non está permitido que Aspas proteste e os demais non. Eso tampouco está permitido. Eu entendo por que fan, pero menudo coñazo de norma. Pablo, hay que ver la letra pequeña. Depende del capitán. No es lo mismo el capitán del Madrid del Barça que del Celta. Por supuesto. Por certo, tamén hai que ter en conta que se un equipo, se o capitán do Celta fose Guaita, antes do partido comunican ao árbitro quen vai a facer as funcións de capitán. Como porteiro vai estar en moitos lances lesísimos na posición do árbitro, pois collen a outro xogador do campo para falar con él. Un pouco copiado do rugby, non? Sí, no rugby leva anos e anos instaurado eso e funciona ben. Pasa que o rugby nese sentido... Pero eu non entendí. Imagínate que pitan unha falta e que Guaita ten que ir al... Oye... Claro, espera, que vou a romperte a cabeza, espera. Oye, mira, mejor me voy a Corte Inglés, me compro un megáfono y ya te lo grito desde aquí. Vale, esto estaba en probas, pero xa está totalmente aceptado e como vai a ser. Eu creo que o Celta lle vai a vir ben con Aspas porque vai a levar menos cartóns por ser pola excusa de ser o capitán.
Despois tamén está en estudio... Perdón, Asubío, que non sei que dicía Pablo, que é o que non entendías, Pablo. No. O sea, que non terminei de entender. Non sei se é así. Que ao final, o sea, o que entendín eu é que o porteiro pode ser capitán, pódese designar un xogador de campo para que faga esa función. Ujú. Vale. Capitán por Non poder. entendera, vale. Capitán por poderes, poderíamos Sí, decir así. capitán cuberto. Vale, outra... Estas son probas, e xa acabo, me quedan dúas. Ostras, se me foi isto. Escoitadesme? Perfectamente. Vale, pois non vos vexo a vos. Vale, hai un estudio que está en marcha para pausas de calma, lle chaman. Isto non está aprobado ni nada por estilo, pero bueno, dixo aquí por si pode vir para temporadas vindeiras. Cando o partido este moi quente, os xogadores te están rodeando, hai moita crítica, moita crispación, non sei que, pódese, están vendo para poder facerse pausas de calma. Non se sabe nin o tempo que poden transcorrer, nin nada. Está en estudio, desto cando toma unha decisión un árbitro bastante controvertida que te veñen Bueno, 11 xogadores entonces, ou 18, pausas de calma, nos vamos para o vestuario e tal, e despois volvemos a continuar o encontro. Eu creo que entonces, esto quedará en nada. entonces, con el Getafe empiezas a las 9 de la noche y acabas a las 2 de la mañana. Parece unha norma de Wenger, non? Unha cousa así Claro. rara destas. Ya vieron del Getafe al borde de las... O Xío, algo lín sobre o asunto. É verdade que queren tamén repartir el prazolán ou no seu defecto heroína tamén para a xente, para o público cando está o público algo enfadado. No, Xa de paso, digo. eso non vi en ningún lado. Pena, pues deberían, macho. Non me jodas. Vale, Esto non a se vai última, xa vos deixo. Isto non se vai levar a cabo por unha razón. Porque eso pode prolongar os partidos e as teles teñen todo moi medido canto hai de claro. partido, un partido, etcétera. É que por eso nunca chega o reloxo suena- parado. Esto Que me para suena mí como... sería unha Por xusta. eso nunca chega o reloxo parado, que para mí sería a chave das noces. Home, claro. 30-35 digo. minutos de xogo, a reloj parado, como en todos os deportes de bien. Para mí Eso me sería a suena chave como das la- noces. E máis a Liga Española, que é un desastre. Claro. Nese... Pero a mí me suena esto igual que la misma chorrada que intentaban meter una norma de que no pudieran rematar de cabeza o algo así. Sí, a fútbol base, sí. Estuvo ou está en fútbol base. estudios. Y Por luego, si se mantiene y luego el Mea Colonias 2, como lo llamo yo, el Wenger, con los fuera de juego, diciendo, no, si hay un brazo atrás, hay en línea con el defensa, no es fuera de juego. Se les va la flapa. Pereza de señor. Descanso de Él está dentro da IFAB. Está dentro da Que se nos IFAB. va la flapa, tío, que se nos va la flapa. Está dentro da IFAB e terán que facer que traballan para non perder o puesto. Eso a mí me parece Ha subido comentando con un árbitro con depresión o con ansiedad, me cago en chus. Me acaba el partido hasta saber cuándo. Vale, última e acabo, que esta é bastante polémica. O dos 6 segundos do porteiro, que non se pitan en ningún lado, incluso botan máis de 6 segundos os porteiros que van perdendo. Con eso xa che di todo. O porteiro que va perdendo tarda máis de 6 segundos. E de 15 incluso. Ese Guaita 25. O sea, que non... Ese Rubén Blanco. Que non vale para nada. Hai dúas opcións. Están Están estudiando dúas opcións. Alargar o tempo a 8 segundos e ser estrictos, que máis ou menos vai ser o mismo. Ou a segunda opción sería que castigar a reanudación que fose menos dolorosa. Non sería un tiro libre indirecto onde o porteiro está no momento que pasan os 6 segundos. A reanudación sería ou un córner ou un saque de banda na altura do punto de penalti da área do porteiro, ese que tarda máis de 8 segundos ou 6. Un penalti córner. O final é outra historia que se sacaría se o tempo fora parado, se se cronometrara o tempo. Claro. Tamén sería unha historia que tamén, pero bueno. Pero o tempo que queiras, chaval. No, porque vale unha historia en xogo. Sí, non se podría. O do tempo parado non o compensaría. Esto é todo o que hai. No, que bastante. Además vuelvo a decir lo mismo. Con tiempo parado con el Getafe, acaba el partido a las 2 de la mañana. Bueno, pero sería máis xusto, non? No. Bueno, para mí sí. Da igual, el que paga manda e a tele non lle interesa. Que máis? Bueno, Mr. Asubío, ¿Qué? un puto placer terte pola cantina, vamos a ter habitualmente, vamos a ter todos os post. Mañá ves falar con Iturralde. Home, non vai ir. Puta máquina Iturralde. A ver, conoce de coñecelo coñecelo en persona, é un tío de puta madre. Que dirías del?
sorprendeume de cando coñecín a rapidez mental que ten o tipo, chaval. Estás Aquí lle chama contando unha rapidez historia e mental. ten a solución acabas a túa frase e ten a solución en medio segundo, perdón. Un genio destes que coñeces que a cabeza lle vaille moito antes que o resto. É unha eminencia, un Contáronme que o mentiroso fin de semana profesional. pasado che pasara eso a ti nun festival aí por o medio de Galiza, pode ser? Que tamén o Sí. cerebro chiva máis rápido que o corpo, bueno, non sei. En fin, Sí, sí. aí deixámoslo. Vémonos mañá. Entón, Vale. un Ata puto mañá. placer, Mr. Asubío, que formes parte desta puta taberna. Gracias, Hasta logo. chavalotes. Chao. Chao, boa noite. Dar un saludo a mi califa, de mi parte. School. ¿Qué? Misoxinismos non. Es un saludo, nada más. A miña califa, venga, breve. Non me jodas. Sin máis, que tampouco teño moito máis que contar, a verdad, xa tocamos todos os paus. Queda vos algún pau que tocar? Isto é unha Sí. frase sacada do tute. Tocamos todos os palos. Ai, o foro. Chema, perdón, foro. Bien, pues bueno, como toca recorrer todas las semanas, como ya sabéis, en el blog de la Taberna Celtista podéis escribir vuestras historias sobre el Real Cruz Celta, bien sea historia antigua, muy antigua, del simple pasado muy cercano, o también alguna historia presente, pues la podéis contar en la Taberna Celtista. Podéis hacerlo mandando un mail a fameceleste@hotmail.es. E como dicía Rosendo Mercado, sempre unha historia, non? Non é difícil sacar unha historia. Outra cousa, miembros. Sabedes que hai 3 tipos de miembros, además de las colaboracións. O que paga unha birra que está de puta madre por un puto pavo. O que pague un poquito máis, que son 3 birras ou algo así, que son como 3 pavos, que está de puta madre, xa unha barra libre que serían aí uns 4 pavos, que non sei moi ben para que os queremos, pero vai ser para vos, desde logo. Nós non vamos irnos de cervezas por aí a vosa conta, sino para sorteos ou para outras historias. Que ventaxas terán quen abone? Pois é moi posible que haxa máis da que vos parece. O mellor creamos un programa de Telegram solo para quen pague ou algo así, non? Entón, se non estás abandonado aínda, pois aínda te quedas e tal. Afo, Telegram no, Dígame. Discord. O Discord, perdón, de Telegram xo hai, xo sabedes, e son a barbaridade, somos 114, hai asesinatos polo medio e as de Cristo e é maravilloso o celtismo agresivo. Entonces eso, pois que sexan membros, pois habrá, eso, seguramente teñamos un canal de Discord aí moi exclusivo, onde de vez en cando me aburro hasta antes da mañá me poño a falar con vos, porque me aburro mucho. E esas cousas, e ademais de sorteos e tal, solo para a xente esa. School fixose hoxe School fixose miembros, e non recordo mal, é o principio do programa. Llevo Non un mes. pagou unha birra e tal. No, es el segundo mes. Como? Es el segundo mes que llevo ya. É o segundo mes, este vai mes a mes, e non, pouco a pouco dá unha birra por programa e nunca está de máis botar un cable, xa non a nós, que o vamos facer con moito placer, sexa gratis, axudadesnos ou non. Como dixo un colega, sempre conto esta historia, pero tal, un día estaba un tío que non me conocía de nada, pero conocíame desta historia, toma unha birra e tal, eu, pero joder, para qué, gracias e tal, pero entonces, por que me cago en la hostia, estou pagando por chorradas, que me entreteñen menos que a ti, que menos que pagarche unha birra, isto pasoume nun bar, é certo, en Compostela, ademais, e pois, pensei, pois hostia, pois ten razón, xa que te entreteño de vez en cando, pois paga unha birra de vez en cando. Pois No, un pouco además, Afo que piensen que el dinero va a volver porque van a acabar en sorteos o alguna tontería o algo. No, eso seguro, vamos, eso seguro. Dicho lo cual, el canal de Telegram sigue aí, xa vos digo, ese canal é para valientes, non é para calquera. Dígovolo en serio. Unha cousa é ter un grupo de Telegram para hablar del Celta, outra cousa é estar no canal da Taberna Celtista. Aquelo si se converte eso si é unha taberna de verdad. En certos momentos póñense as cousas tan terriblemente nerviosas que parece el club de la lucha. El club de la lucha é unha jauja ao lado do que pasa nesa. Outras veces falamos de fútbol, poucas. O normal é, taberna a muerte, tabernario taleguero, me atrevería a decir. Somos un after, máis que unha taberna. Un after cando xa non queda material, cando están para cerrar, cando o nerviosismo se instala, pois eso é o noso canal de Telegram. Invitamos aos valientes a que entren. Os que non entredes, porque é para valientes, insisto.
pouco máis que engadir, me parece. Que xogamos contra quen, Skull? Espera, el porrón. Ai, el porrón, xogamos contra quen? Conta. Jugamos contra el Alavés a las 7 de la tarde, el viernes. Por cierto, en Vigo es festivo, así que nosotros cogemos un puente guapo. Y nada, supuestamente va a estar todo el estadio lleno, ya somos casi 27.000 socios, que me hice el otro día socio yo, y andamos por 26.000 y algo ya, casi 27.000. Y a las 7 de la tarde, pues nada, con el que me cruce que me salude y el que no, pues nada, ya nos veremos. Facemos un porrón, entón. Sí, Bebestes algunha vez do porrón? Curiosidade. yo sí. O rincón Chema? do porrón. O rincón do porrón, eso estaba en Santiago, veu moito, daban pipas, pero iba máis a beber sidra. Tengo muchos líos entre porras, pero está bien, sí, bien. Nunca bebiches do porrón? Sí, Había unha canción. en las fiestas de Basauri es muy típico lo del, ¿cómo se llama? Tiene un nombre, tío, del A bota, líquido, o millor. el líquido que va en el porrón, no me sale Calimocho. el nombre ahora. Micela. Esa es la noctura, además. Es una mezcla de un vino con no sé qué hostias. No me Nada, sale. pero además en el Casco Viejo hay un local que era muy mítico, el Pero también porrón. nos juega mucho. Creo que sigue abierto aún ese local, que es muy Sí, mítico. en Santiago. Sí, sí. E algunha vez bebestes dun porrón por un ollo? No. Hostia. Sí, porque había unha canción de Los Enemigos que era "No sabe que non pode beber por un ojo", e unha vez atopei un majareta que tiña un porrón, un líquido moi estreito, cerra o ollo, bota o líquido no ollo, o líquido caílle pola boca e bebía desde un ollo. Fora increíble, evidentemente ganara a aposta que houbera. Vamos a facer un porrón, entonces. Lévalo tú, Skull. Sí, así que vas a ser Pues venga. primero. Chema, Sí, o teu porrón para este partido. pues como he hecho en mi foro, apuesto por un 2-0, voy a decir lo mismo con el foro, con los goleadores, Yago Aspas y Dubicas. Vale. Ese es mi porrón. Afo. No, yo no. Yo el último y lo sabes. Pablo. Venga, vai, eu penso que vamos a ganar, pero un gol nos va a caer. Entonces, 2-1, va. Hai que decir goleadores. O millor Sí, sí. Yo que sé. Yo tampouco. Porrón. Claro, eso. Venga. Ristic e Aspas. Arre, carallo, tamén. Sí, ó, é logo. Mr. Celta dinos 3-0. Goles. Durán. Dubicas e Damián. Jesús, Dubicas, Durán e Damián. Isto é a porra de Triple Mr. D. Celta. Skull. Triple D. Triple D. Vamos a ver qué significa triple D. Skull. Yo voy a decir un 3-1. ¿Goles? Goles, Sotelo, No. Aspas Sí. y Will. 3 goleadores poderosos. Hai anota aí, gol de Alavés de Manu Sánchez. Manu Sánchez. ¡Buah! ¡Qué cabrón! Pero no había Que por certo, antes de dar a miña porra, din por, yo que sé. Pero aquí non vendemos zumo, solo cerveza, en porrón. A miña porra, 5-0. 5-0. No más, sí que es lo grande, ¿eh? Bonito. 2 de Dubicas, 2 de Willy e 1 de Aspas. O ganador do porrón, isto vai ser a nivel interno, o porrón consiste en... Bueno, os que fatamos aquí, ganamos un porrón. Mister, que opinas? Facémonos un autorregalo dun porrón. Eu non teño ningún porrón de viño na casa. Sí, siempre había un porrón ahí para llevar. Porrón papero. O que gane o porrón recibirá un porrón. Que vos parece? Zurra Bueno, Capote, luego por el interno preguntaré a los que estuvieron ahí en el podcast que digan su porrón. Para que también entre. Afuz. Zurra Capote es la bebida. En la taberna. Pues que Como, estuvieron perdón? en la taberna. Perdón, Chema? Zurra Capote es la bebida. El zurracapote. E en que consiste o zurracapote? O sea, un vino así muy dulce. No sabe mal, ¿eh? Pero es un empalado, unos cuantos tragos de eso que moles. Quenta o E o peito. porrón subía mogollón. Eu acordome de bebelo, tío. Cando bebías un porrón, cando bebías un litro de viño por porrón, acababas fatal. No, Claro pega, que se beberas de outra maneira tamén acababa fatal. Pega porque Quenta o peito é boviño. Como? Que se quenta o peito é boviño. Non sei se quentaba Sí. o peito, quen tiba eu, que era un chaval outros tiempos. Viejos tiempos salvajes. Chema de Alga, cabrón, como sempre,
Un puto placer desde Euskal Herria terte nesta taberna. Pues otro puto placer por mi parte. Amiguito de Santiago, Pablo, un puto placer que houveses pasado hoxe, que tiveses pasado hoxe por xunto destas xentes. Igualmente, un placer estar con vos. Skull, cabrón, Me chupas un cojón. un puto placer. Igualmente, gente, Bien me das hacen mucho. los coreados, pensaches na poesía? Entre tú e Neruda, 50-50. Andamos por ahí, Pobre. Se me colgó. Sí, se colgó. Bueno, y por o resto, nada máis, por despedir con unha frase de algún músico por aí de Siniestro Total, por exemplo, e por recordar un pouco ao grupo do Telegram, que podedes entrar si tedes huevos, ya no quedan aquí, el primero que muera pierde. Moitas gracias e ata mañá con Iturralde Gonzalo. No, ese esqueleto no tiene pirila. No tiene pirila. Ya la celda, la... Cando entro na taberna estou como na casa. O celeste está presente